Ribeira tamén estreou a súa pista de xeo. Grandes e pequenos desfrutan xa desta atracción coa que se busca situar o municipio como referencia no Nadal. O venres foi unha xornada de inauguracións, xa que tamén botou a andar a pista de xeo de Ribeira. Por segundo ano seguido, a Asociación de Empresarios, nesta ocasión, en colaboración co Concello, impulsou esta iniciativa coa que se busca atraer a xente ao municipio. Tamén teño que darlle as gracias a José Antonio do Grupo Frecosti, que entre ele máis a Asociación de Empresarios, pois ao final logramos poder ter outra vez, outro ano máis, a pista de hielo aquí en Ribeira, que para nós sabemos que é un gran traballo, un gran esforzo, que eu penso que tamén o Concello sabe ben deste sacrificio por a parte nosa, que distintamente de que só beneficia o comercio asociado da asociación, beneficia a moitísimos máis que non son socios, que ao final disfrutan de todo o traballo que nos levamos a cabo. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, estivo tamén ao carón dos empresarios nesta inauguración dunha pista na que grandes e pequenos querían patinar. Damos as gracias ao Grupo Frecosti, a Asociación de Empresarios, porque dende logo que é moi bonito, moi gratificante comezar o Nadal pois a final do mes de novembro, como empezamos hoxe, e sobre todo algo que para nós tamén é importante, que nos motiva a seguir pois este traballo que acabamos, esta responsabilidade que acabamos de coller recentemente, é que é eso de falar facendo, non? Entonces está moi ben falar, pero claro que tamén hai que facer. Creo que hoxe se reflexa pois nese compromiso que tivemos coa Asociación de Empresarios de apoiar esta pista de xeo como referente para que Ribeira sexa pois esa cabeceira de comarca que creemos que é de dignidade, que así o sexa. Compromiso adquirido tamén para que Ribeira arrancara o seu Nadal o día 28, coincidindo co Black Friday. Para que sexa pois un reclamo máis de que a xente baixe a Ribeira, baixe ao centro, se ilusione, teña ganas de pasear, de salir, de consumir e, como decía Kiko, de comprar. Creo que é superimportante apostar fortemente polo noso comercio, pola nosa hostelería, non só porque este é o noso pobo, sino tamén porque temos un comercio e unha hostelería que, sinceramente, non o hai en moitísimos kilómetros á redonda. Así que aproveitémolo, poñámolo en valor e, sobre todo, pois gocemos e presumamos tamén do noso, que é moi importante que fagamos bandeira dos nosos veciños, dos produtos que temos, da hostelería que temos e, sobre todo, tamén do esforzo que xuntos sumamos para facer pois que Ribeira sexa un lugar máis atractivo. E que este Nadal Ribeira sexa un punto de encontro para todos. A pista de xeo estreouse xusto despois das palabras de San Pedro, polo que persoas de todas as idades pasaron xa por esta instalación dende a súa apertura.